Pero, Iria, ti non falaches con don Horacio para evitar isto, muller. Mira, Maite, é mellor non mo recordes, Moi ben, imos comenzar xa, sí? Vexo que hoxe somos máis, pero sigo botando en falta algo de xuventude. Aquí estamos todas en idade de procrear, Se quixésemos, que non queremos, Mellor entramos xa en materia, Que vicio ten. Ben, vale, onte falei vos de que trouxesedes plátanos, non sei se vos acordastes. Se algunha non trouxo, aquí temos. Non sei de onde os sacou, que eu non os vendín, En la cidade. Moi ben, moi ben. Imos repasar como se coloca un preservativo, que é algo fundamental para manter sexo seguro. Non se pode ir pola vida de kamikaze. Iso que é? Eu que sei. Pois será levalo todo colgando. O aire. Temos todas un plátano xa? Sí. Ves, esa é a cousa de onte. Pero iso é enorme. Eu vexo normal, Arrea moncha como engana del miriño. Como enganan que? Deixo estar, Elxiña. Un pouco de silencio, por favor, sí? Collemos tamén condón, todos? Mira para aquí. Te parecen chicles. Seguro que os reparten ás portas do colexio. Pero, isto cómese. Vale, collémolo envoltorio, abrímolo e sacámolo pola puntiña que sobresae. Collémolo así, buscamos o xeito para colocalo sobre o glande. E aquí, se o xeitamos ben con firmeza, sen facer dano, por suposto, e deslizámolo agora cara á base do pene por completo. Así. Vedes? Alguna pregunta? Sí, eu teño unha. Sabe tú a nai que faz estas cousas? Como di? Que se a tua nai tamén lle falas de puntiñas e de glandes. Mira, rapaz, se tú a nai fixese iso, ti non estabas aquí. Se non vos interesa para que viñestes. De quen lle vai interesar isto? As porconas nada máis. Pois eu aquí xa vexo dúas. Ou calades ou marchades, xa está. Vaite ti! Vaite lavar, porcona, vaite lavar. Se non che chega o río, tírate ao mar. Tírate ao mar, porcona, tírate ao mar. Vaite lavar, porcona, vaite lavar. Que vas a facer con iso, tío? Vouche ensinar como se trata amoroso e non perdes detalle. Ui, esto cheirame a problemas. Eu non saco nada. Logo tomamos unhas cañas. Pago eu. Vale. Listo. A outra porta. A miña casa non quero que veña, sempre me pode, nunca me preña. La, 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 la. Señoras, por favor, Señoras, por favor! ¡Ao carallo! ¡Xa está! É que non podes, é que non sabes. Que faz? Que tiña que facer moito antes, marchar. Ai, Carlos Alberto, por favor, non marches. Agora, Pimiquillo, estas mulleres son un pouco así especiais, pero seguro que agora se calman. Estas non se calman nin poñendo en práctica todo o que lles dixen. Non me toques daquela cousa. E pousa, siña. Parade! Fora todo o mundo! Acabouse o curso! Ala, estades contentas? Pois mira, sí, bastante. Pero marchamos porque queremos, que aquí o curso pagámoslo entre todas. Podemos levar os plátanos. Fora! Veña, ide saindo, A modiño, Estamos para ir esquecendo do coro, Porque non vos quero ver nunca máis. Ai, iso ten o que dicir don Horacio, Don Horacio, que diga a misa que é o que lle toca, Isto non abre, está pechado. Dis que non abre. Tanto aparato, e non van a ver cunha porta. Pois sí, a porta está trancada. Atrancada igual que as mentes de moitas. Anda, cálate, escurrida. Pero que pasa nesta merda de vila? Pero ti, coidadiño, co que dixes, tendas vai levar, Abride, por favor! Sal de aí, que non sabedes ni abrir unha porta, veña. Pero que raio, pero que pechou isto, home, ai, mana. Había que chamar os bombeiros. Abride, por favor!